Esta semana nos esperan cambios importantes en la meteorología de Galicia y por tanto tenemos que seguir hablando de normalidad. ¿Qué supone esto? Pues que por una parte no vamos a tener ninguna situación de temporal, pero tampoco el tiempo que a lo mejor le gustaría a usted que tuviésemos. La novedad va a ser que el anticiclón se va a mover algo más hacia el norte, pero no lo suficiente como para dejarnos completa estabilidad. Resumiendo, que tenemos que seguir manteniendo los paraguas muy cerca porque para empezar este martes nos visita un frente. De libro, ¿no? Como solemos decir os meteorólogos, ¿no? Porque marca exactamente, pues digamos, o paso típico dunha fronte. Esta situación, na imaxe do visible que vemos agora mesmo, o xelún, situación típica de chubascos, temos un pouco de aire frío, vemos estas nubes así en forma de algodón, eses cúmulos que deixan eses chubascos de carácter intermitente que xa tivemos durante toda a fin de semana e que aínda queda un pouco de aire frío que está facendo que aínda durante o día de hoxe sigamos en situación de chubascos. E despois, pues nos chega, aquí está o núcleo da borrasca, lanza a súa fronte típica, que de momento está no Atlántico, pero como é habitual nestas latitudes, iráse trasladando dende o oeste cara ao leste, o que significa que aproximadamente pois dentro, pois, máis ou menos mañán ao mediodía, o martes ao mediodía, a parte máis activa desta fronte chegará a Galicia, deixando, polo tanto, primeiro un réxime de ventos do sur, suben as temperaturas, e por outro lado, pois, día gris, humedade e chuvia, non? Unha chuvia, dirá xente, é que vai chover igual, sí, pero unha chuvia diferente dende o punto de vista meteorolóxico, non van a ser chuvias de chubasco, senón que vai ser máis ben un orballo, pois unha chuvia un pouco diferente e máis persistente no tempo, non van a ser chuvias tan intermitentes. O que nos queda despois do paso da fronte do martes, e que falábamos a semana pasada que parecía que a mediados desta semana iba a ir entrando o anticiclón, efectivamente, o anticiclón pouco a pouco se vai achegando máis a Galicia. Que pasa? Que non se vai achegar o suficiente como para deixarnos un tempo seco, que é un pouco, creo, que o que a xente quere un pouco de descanso, ¿no?, de tantas precipitacións. O que estamos vendo xa para mércores, xoves, venres, é que efectivamente estamos con ventos do norte, xa non van entrar máis frontes, ventos do norte que van deixar temperaturas non demasiado frías, pero bueno, non tan altas como as do martes, temperaturas, digamos, normais para a época do ano, non demasiado xeadas, quizáis en zonas de montaña, pero non esperamos valores baixo cero, non vai ser unha masa de aire moi frío a que entre, pero ventos do norte, o matiz está é que van ser ventos do noroeste, non ventos do nordés. Normalmente o nordés trae aire máis seco que non deixa precipitación ou que deixa algo de precipitación na zona norte de Lugo, na zona cantábrica. Os ventos para os próximos días van ser do noroeste. A posición do anticiclón queda de tal maneira, como vemos aquí, que o vento que entra é do noroeste, tal cual, o que significa que vento que ven do mar, vento húmido, polo cual, pois sí que estaremos baixo influencia anticiclónica, sí que teremos ventos de componente norte e descenso da temperatura, pero seguiremos con chubascos. En canto a cota de neve, non demasiado baixa, porque sí que nos entra un poquinho de aire frío, pero estaremos nunha situación de que vai nevar nas zonas nas que é normal que neve, é dicir, na zona alta, pode estar polos 1.000, 1.200 metros, onde eses chubascos serán de neve, pero no resto de Galicia, pois teremos días típicos fríos, pero non con temperaturas baixo cero.